Con este xa serán 5 os partidos solidarios que levan organizados un grupo de hostaleiros e comerciantes de Boiro. O obxectivo non é outro que recadar fondos para a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. Deciros que o partido sería o día 25, ás 6 da tarde, en Vista Alegre, e ali tendremos a partida de salida da quinta edición deste ano. Tamén comentarlle á xente toda de Boiro que se poden subir cos nenos, a xente adulta, como ven todos os anos, porque vamos a seguir facendo a mesma acción que todos os anos levamos facendo. Entrada, máis ca rifa de entrada, pois habrá varios sorteos de regalos para os nenos, para a xente maior, para que todo o mundo poda disfrutar tamén un pouco do evento, aparte do tema do fútbol, non? Que queremos sacar a máxima cantidade de cartas posibles para doar a asociación de aquí de Boiro. E, contamos que hai un montón de agasallos para os nenos, contamos que haxa moita xente. A organización corre a cargo das cafeterías Barbantia e Kirs, o secreto de e Serarte, co apoio do Concello. Colaboran tamén numerosas casas comerciais que doan os agasallos para sortear coa venda de rifas. Pois darlle as gracias a todas as casas comerciales de Boiro, porque me sobraría unha man para as casas que non colaboran. Todas, a que non dá un regalo da 4, a que non xa lle temos que dicir un solo, porque se volcan, é increíble, increíble. Boiro é increíble, a verdad que temos que darlle moitas gracias a todo o pueblo, a estos señores, porque teñen os seus negocios e perden moito tempo con este evento, pero eu estoulle sumamente agradecida. Ojalá nunca nos fixera falta participar desto nas nosas familias. Dado o éxito dos últimos anos, os organizadores non teñen dúbida de que todo Boiro volverá a afanarse en colaborar con esta boa causa ao tempo que poderán desfrutar dunha xornada deportiva e de convivencia.